Que a volta ao cole volve un dos pesadelos de nais e pais. Os grupos de WhatsApp dos colexios son unha ferramenta tan cotía como inquietante. Mensaxes que chegan ás tantas, informacións rápidas e ás veces mesmo unha avalancha de ansiedade. Queren sementar o pánico en 20 fogares á vez un domingo ás 11 da noite? Un WhatsApp no grupo de pais do cole e a pregunta máxica: de que cor era a cartulina que hai que levar mañá? Semella unha simple mensaxe, pero sen marxe de reacción para aqueles pais comprometidos. É algo social, é algo que implica comunicación e, sobre todo, cando chegan pais novos, con nenos novos e todo eso, unha forma de acollida que está ben, que fai que, pues que se coñezan entre eles. Nos últimos anos, os grupos de pais e nais dos colexios convertéronse nunha ferramenta fundamental para a comunicación escolar. Por horarios e todo eso, para iso é bastante útil. Se hai que levar chándal, se non hai que levar chándal, esas cousas. Hai moita sobreimplicación de moitos papás e de moitas mamás, non? E entón faiche sentir moitas veces culpable se ti de repente non queres participar en determinadas cousas. Pero non todos os pais se senten igual respecto a eles. Mentres que algúns aprecian a rapidez e a facilidade de comunicación, outros mostran sinais de frustración ante a saturación de mensaxes e a presión de estar sempre conectados. Sí, estou fatal. Horrible, tes 200 mensaxes ao día porque hai pais que non leen os mensaxes de atrás e volven facer a mesma pregunta a 20 pais. E algún papá pregunta por os deberes do neno. Importante que nós non vayamos máis alá porque que lle quitamos responsabilidades a eles. Eles cando van medrar o espacio é para eso no cole, non? Para que aprendan a equivocarse. Ao final, o que realmente importa non é a cor da cartulina, senón a calma e a armonía no fogar.